Podo volar, capitán? Capitán, non podo dominar o timón. Capitán, algo nos atrae. Que fas por aquí a estas horas? Se non amaina este vento, acabaremos encallando. Comprobamos a temperatura do espacio co termómetro. Ui, que medo, isto está moi escuro. Por que diantres espantan? Mirade as chamas que atravesamos cando viñemos, xa non están, pero agora o volar arde polas catro bandas. Ah, sí, este gorro pirata, pois resulta que o atopei embaixo mentres inspeccionaba a nave. Xa non che gustan as galletas espaciais? Aí vos vai iso para empezar. Contrariamente ao que parece, non está quente, senón frío. Quizáis pensaron que somos as fantasmas da nave. Se queredes máis, avisade. E nós preparamos unha poción para lle botar as morangueiras, para que non collan pestes nunca máis. Por se non o sabía, Fritz e Wilbur xa van cara alá. Déixao en paz. Seguro que xogou demasiado e está canso. Polo amor de Deus, como imos durmir se te adicas a pasear polos corredores montando gallifa? Vasme levantar dor de cabeza. Alto, non estou de acordo. Son os nosos prisioneiros. Por que os temos que deixar libres? Veña, Wilbur, queres vogar máis rápido? Imos a paso de tartaruga. Tende moito coidado co lume. Pois dese, o desa nave, que coma o mesmo que comemos todos. Pero que eu fazer? Un momentiño. Agora. Perdíchelos iso ou que? Como armas este rebumbio a estas horas? É que non se vai poder dormir en paz. Xa vogo todo o rápido que podo. Pobriño, non te preocupes, o doutor vai te curar. Ven, Blues, xa oiches o doutor. Tes que repousar e non moverte da cama. Tes razón, Cornelius, o pobre teno ben merecido. Cambiaremos o rumbo do Vobular e iremos ao planeta de Blues. Só nos falta dar cun bo sitio para aterrar. Agora que con tanta neve non sei como imos facer. Un cráter. Mariñeiros, botade áncora. Oh, Sot, ven aquí inmediatamente. Esas bestas queren levar o Vobular. Temos que facer algo. Vai haber que lles dar unha lección, comprendedes? Está claro, os Brooklis actuaron mal porque estaban esfameados, pero estou seguro de que xa escarmentaron. Nós non somos quen para privalos da súa liberdade. Non lle parece, Petronela? Cornelius, esta é Hola. Pochi. Xogábamos xuntos cando éramos pequenos. Como podes ver, todos os bruxiños viven nesta cova. Oh, e os meus pais? Que? Que o raptaron os Brooklis? Oh, os Brooklis son uns monstruos grandísimos e terribles que viven nas montañas. Encántanlle os morangos e cando quedan sen provisións baixan o val a buscar máis. O que non entendo é por que raptaron os meus pais. Que eu saiba non tiñamos problemas cos Brooklis. Non os preocupedes, vou vos tirar daqui. Levanta dunha vez, non é o único que está canso. Veña, adiante. Blues! Gracias ao teu valor xa non corremos perigo. Meu neno, había tanto tempo que non te vía. Ten Ten cuidado, filliño. Blues, non tardes en voltar. Ai, Cóidate moito e que non che pase nada. Ai. Non sabes canto me gustaría que ficases connosco. Quérote, mamá, e a ti tamén, papá. Oh, vou vos botar moito de menos. Nós tamén, meu fillo. Ten moito cuidado. Oh.